Permítame que empece con unha cousa pouco típica, pero que ya quero dicir. Conta a verdad. Alemania non ten déficit cero, ten déficit 3,3. Punto 1. Punto 2. A soberanía non reside nas Cortes. Artículo 1 da Constitución. Reside no povo. Punto 2. Entonces, si empezamos así, eu creo que está claro que vostede non conta nunca a verdad en Cámara Parlamentaria. Mire, vostede contesta dos problemas de España, como sempre, para xustificar unha decisión política. Pero vou intentar falarlle dos problemas de Galicia, cousa que vostede nunca quere dicir. España o está pasando mal, está pasando complicado. Pero que nos pasa en Galicia, señor Feijóo? Sí, claro, é unha risa. É unha risa, sí. Silencio, mire, por favor. Galicia encabeza o crecemento de expedientes de regulación de empleo de toda España, señor conselleiro. 549 expedientes con 14.126 traballadores afectados. O doble en 6 meses que todo o ano pasado. 94 traballadores diarios en Galicia van a un expediente de regulación de empleo. O paro en Galicia crece o 50% máis que no conxunto de toda España. A baixada da produción industrial quintuplica o conxunto de España. No sector servicios temos 121.000 personas en paro e, por si fora pouco, no mes de xulio tuvemos unha ocupación turística do 42%, a quinta máis baixa de España. En turismo, mentras España crece o 7%, Galicia cae nun 11%. Señor Feijóo, vostede é o presidente de Galicia. Cal é a receta que ten vostede para arreglar isto? Moi fácil. Vostede dice que este problema se arregla de dúas maneiras: desmantelando os servicios públicos fundamentais e renunciando a ter máis recursos cunha política fiscal axeitada. Vostede decidiu que non hai que tirar da economía. Sencillamente marca un teito de gasto, reducindo a capacidade de generar ingresos e recursos e desmantela o modelo de servicios sociales. Señor Feijóo, a pregunta é que agora xa non hai que agachar a cabeza, hai que escoller. Unha pregunta moi concreta. Prefiere vostede despedir docentes ou aplicar o imposto aos grandes patrimonios que genera unhos importantes beneficios para Galicia? Prefiere vostede seguir facendo a carga dos impostos encuberta en todos os ciudadanos subindo 140% o precio da auga ou incrementando 30% o precio da vivenda, ou é capaz de asumir un reparto da crise impoñendo un imposto aos grandes patrimonios para ser solidarios? Lle pido concretamente, remato, señora presidenta, que se posicione. Diga si quere que os grandes patrimonios paguen unha parte da crise. Diga que fixo para loitar co desemprego. Diga que fixo para traballar contra as seres. Diga que fixo por o turismo. E diga que fixo para que fluya o crédito ás familias galegas. Señor presidente, permíteme que, ademais da pregunta, lle recorde que, inda que parece que non se entera, vostede é o presidente de Galicia. Nada máis, moitas gracias. Se olvidou só dunha cousa, de falar de Galicia. Eu veño aquí a falar de Galicia e vostede ven a botar balós por encima da tapia. Mire, voulle dicir con que estou de acordo. Estou de acordo en que vostede empezou este período dese legislativo con un compromiso, que era facer máis con menos. Pero vostede se convirtiu co seu goberno en un auténtico especialista en desfacer máis con menos. Vostede, desde que goberna, conseguiu máis desemprego, máis paralización na política de sanidade e destrucción en educación, e menos recursos e ingresos. Vostede renunciou a gobernar este país. Vostede o único que ven aquí é a manipular os datos deste país. Mire, comenzamos o curso escolar con 3.000 alumnos máis e 900 profesores menos, por moitas voltas que lle queira dar. Comenzamos este período donde hai
máis listas de espera, menos camas, menos centros de saúde, menos ambulancias e menos plantas hospitalarias. Ese é o goberno que vostede preside. Vostede empezou unha cruzada contra a educación e a sanidade pública porque vostede tomou unha decisión: renunciar a desarrollar económicamente o noso país. O techo de gasto, que, por certo, vostedes nunca votaron favorablemente en Madrid, nunca. O teito de gasto que vostede plantexa, o único que reflexa é o fracaso da súa política económica. Vostede plantexa un teito de gasto que o único que renuncia é a incrementar os ingresos deste país. Vostede toma unha decisión, aposta por menos ingresos e menos servicios públicos. Aposta por menos ingresos e menos políticas activas de emprego. Vostede está claro, señor Feijóo, que non ten alternativa económica para gobernar este país. Vostede toma unha decisión, e remato. A decisión que toma é que isto ten que funcionar por a lei da gravedade. Vostede toma a decisión de que non hai que aplicar novos modelos fiscales, de que non hai que buscar novos yacementos económicos. E vostede escaqueouse na primeira parte da pregunta de contestarme o principal que lle preocupa. Está vostede de acordo co imposto a grandes patrimonios? Está vostede de acordo con repartir a carga da crise? Sigue apostando por engañar con subidas do 140% da agua, do 30% da vivenda? Ou quere vostede adoptar unha solución solidaria con este país? Señor Feijóo, recorde, o seu goberno e a clave do seu goberno son desfacer máis con menos, porque vostede renuncia a ingresos, a fiscalidade e, sobre todo, renuncia a unha cousa fundamental. Remato, señora presidenta. Renuncia a responsabilidade de ser presidente de Galicia. Vostede non é o presidente de Galicia. Vostede é o presidente do... Moitas gracias.